mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Carmen, estáseme acabando a copa, fíame outra. No, Apúntame na libreta mágica. non lle quedan follas, Cobi. Buenos días, Carmen. Preguntaron por min dúas persoas moi importantes de fora. De fora escusabas dicilo, Porque se foran de aquí, xa non serían importantes. Cobi, non serían importantes se os de aquí nunca van a fora. Porque se o de aquí fora a fora, xa sería importante. Mira, os únicos que hai da fora aquí son aqueles feirantes daquela mesa. Sí, preguntaron por ti. A loja que te dedicas ahora, Ramiro? Pintura, pinto. Os meus cuadros. Porque eses excelsos señores son feirantes. Pero feirantes de arte. Carallo! Feirantes de arte? Pois deben de estar máis cegos que ti para querer comprar os teus cuadros. E pagan ben. Ao quilo. Teñen un asesor moi bo. Un chatarrero del Corcón que tasa as súas obras no seu xusto precio. Un chillido de ferro, 30 euros. 30 euros? Hai que ser ben rico para querer pagar por un anaco de ferro. Cobi, e eso non é nada. O gasto que dá. Porque se ainda se pudera poñer no salón, para ese armatroste telo que poñer ou no xardín ou no cabanote. E ali colle moitismo óseo. Que xardín, Dicirás na horta. Ora calquera cousa lle chaman arte. Arte é o que facemos nós. Iso sí, sodes uns artistas. Estar toda a puta vida sin traballar. E bebendo do millor. Carmiña, nós somos unha especie en peligro de extinción. Bueno, vou canda eles negociar. Vinde comigo ese dos meus ollos, que xa vitedes o que lle pasou a Van Gogh. A Van Gogh faltaba unha orella, Non era cego. Po caso era o mismo. Tiña unha minusvalía e non vendí un cuadro na súa vida. Imos logo, pa algo tan os amigos. Hola, buenos días. Son Ramiro da Castiñeira, o famoso pintor. Encantado. Hola, que tal? Nós somos os representantes. A ver, Payo, lo hablado. 100 cuadros, 10 euros. Como que 10 euros, Unha bicoca. Ramiro, tírallo ao lombo. Pero que carallo estás dicindo, Cobi? E si canto nos toca a cada un? 5 euros para min, 2 para ti e 3 para Ramiro. A donde carallo imos con eso? Será 2 euros cada un, non? Teño un atardecer nas Isargas pintado ao estilo puntillista. E ten máis de 10.000 puntos, É o marco de caoba. Ni caoba ni caobo. Tiene que ser de madera. Que hierro ya no queremos más, que no tiene salida. Ay, Payo, hierro vendemos nosotros. ¿Querés uno que se llama el pene de lo viento? Pa' este pueblo va muy bien, que aguanta muy bien la salitre. Nosotros lo que queremos es cosa que arda. O si fuera el cuadro ese que tenéis ahí atrás, os daba yo 5 euros. A euro por minuto que arda, Precio de mercado, Precio de mercado. 5 euros por esta fotografía tomada por Faustino do Globo. Xa por iso lle quedou o nome. Por sacar fotos desde un globo antes de que se inventaran os avións. 5 euros? Carallo. En metálico? Nada de metálico. Nosotros queremos cosa que arda. Cheque o billete. Ramiro, quédame aquí de responsable. Faime o favor, botalle un olliño á barra que eu vou por uns limóns que veña ahora. Vai tranquila, nena, son todo ollos. Trato feito. Tomade, 10 céntimos cada un e non vos queixar que este é o principio dun gran negocio. E polas esculturas da iglesia quedarán. Esas arden ben, Ramiro, a foto do fondo? Que cuadro? Estou vigilando na barra, non vi nada, Pinto, Cobi, que tendes que dicir a isto? Que non te podes fiar dos gitanos, Carmiña. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros.
Para mariñeiros nós.